Rianxo pon en marcha unha iniciativa para amosar aos cidadáns a importancia que ten nunha vila o comercio local, cos escaparates cobertos con papel e con mensaxes que convidan a reflexionar sobre como sería a vila sen o comercio e a hostelería. Non se asusten, Maliau que parece unha vila fantasma cos negocios pechados, só se trata dunha iniciativa que partiu dende a Concellería de Promoción Económica do Concello de Rianxo, Asociación Amartel e a Asociación Rianxeira de Empresarios, para visualizar a importancia de mercar no pequeno comercio, de consumir nos bares da vila, de dinamizar a economía dun pobo unha iniciativa pensada para facer reflexionar aos cidadáns dunha situación que cada vez se complica máis. A de a mercar as grandes cidades, os mesmos produtos que se venden no pequeno comercio. Porque o comercio local tamén existe e sempre ten a porta aberta ao pé da casa. Porque o que se merca na vila reinvirtese no povo e para que a economía medre, os negocios de Rianxo toman a iniciativa.